que tal? Benvidas a Reconcha Gamer. Imos comezar un pouquiño a falarvos do videoxogo de Britney Spears, que falábamos un pouco por redes sociais esta semana. Xa sabedes o tema de Britney Spears, a tutela, que por fin, pois, xa se levantou a tutela que tiña o pai. Imos descubrir un xogo que saiu para PlayStation 2, ainda que tamén tivo unha versión para Game Boy Advance e para PC. Este xogo sai en 2000, imos ver aquí a data que ten poñer, 2000, creo que 2002, pode ser seguramente. Bueno, coincide ca época do terceiro álbum de Britney Spears, que tiña cancións como I'm a Slave for You e Overprotected, que son dúas das cancións que están metidas aquí, e complétase o repertorio de 5 cancións, que igual que 5 cancións non son moitas, complétase con Baby One More Time, clasicazo, Oops, I Did It Again, clasicazo, e Stronger, que ainda que non é tan coñecida, foi terceiro single do segundo álbum. Para min é o mellor tema que ten nesta recopilación. Entón, primeiro, 5 temas pouco escasos. Eu creo que igual este xogo, xa tendo Britney 3 álbumes, se tirase cara 12, 13, pois eso, como se fose un álbum, pois tería máis sentido. Pero en fin, imos xa, se vos parece, ver que pinta ten este xogo. E aquí xa estades vendo. Estas son as imaxes das intros, mentras comezamos aí a partir de todo isto. Estamos xogando en Play, sistema real. Bueno, isto é un mando inalámbrico, pero a Play 2 de toda a vida. O argumento do xogo é que nos tomaremos o rol dun bailarín que quere entrar na xira con Britney Spears. Entón, pois, temos que facer unha serie de probas, que vai ser con distintas cancións, as que vos mencionei antes de Britney Spears. É un xogo que está pensado para xogar con alfombra de baile. Temos unha sala de vídeo, que será o que imos desbloqueando. Temos vídeos en plan como detrás das cámaras entre a xira de Britney, tamén un vídeo en plan 360, as actuacións. O sea, xa que isto que para quen lle gustase Britney na época, pois bueno, é un xogo que está interesante. Agora xa vos lo digo, en tendas de segunda man podelo atopar por 3 euros. Xa vos digo, un xogo moi accesible. Se non tedes unha Play 2 e vos apetece curiosear, aparte agora está moi de moda o tema de Britney, pois é interesante. Pois nada, nos imos ir xa a saco, ir cas audicións. Neste caso vemos que temos aquí 4 personaxes e 4 personaxes e 4 personaxes e... No. Imagino que de aquí... isto é un aleatorio, vale, un aleatorio toda a vida. Pois nada, imos pillar xa a Elisa, que sai de primeira, pois xa está. Neste caso, os idiomas nos que está o xogo son inglés, español e italiano. E aquí vemos que temos todos, claro, hai unha versión normal e versión alta, que é desa dificultade. Entendo que o modo de xogar, claro, temos 5 fases, basicamente, é o que hai. Se hai 5 cancións, pois vai ter máis de 5 fases. E imos ver como vai isto, porque non teño moi claro. Só con botóns, entendo que son o da esquerda. Fixadevos a fantasía que se ve o vídeo de fondo. Keep dancing. Vale, temos que ir pulsando o círculo. De momento todo o círculo. Hang in there. Vale, teño un problema, estou xogando ahora mismo con un pouco de retardo, entón por estou metendo tanto fallo, porque teño que anticiparme bastante o ritmo da música. Now you're getting it. Sabemos que estamos gañando aí. Vale, mira, acaba de entrar aí Britney Spears, Oye, que entrou Britney. Que fantasía. Keep dancing. Is killing me. Veña todo o mundo. That was awesome. Hai que decir Steve Belief aí. Come on now. Pois xa está, máis ou menos. That was so great. Vemos que é bastante desastrosa, pero bueno, vedes que hai un sistema de puntos, tal. Neste caso fixémoslo mellor que outro, xa que outro tamén moita cousa non facía. Nesta só me pedían darlle o círculo, entendo que en algún momento van pedir darlle a máis botóns, porque senón tampouco entendo eu. Sí, ao final vemos que nos piden tocar un pouco todas as cancións, pois veña, imos ir con esta I'm a Slave for You. Para chegar ao seguinte pase, 500 puntos, só teño 23. Bueno, vai unha cousa así. Además, xa vedes que non son as cancións enteiras, que son un cachiño. E logo vemos un cachiño na versión de Game Boy Advance que ainda peor gráficamente. É unha cousa... Tamén aquí xa hai que cadrar de gráficos normaliños para o que é a Play. Tamén o detalle que teñen aí os vídeos aí polo fondo, os videoclips. Tampouco se están enfocando moito polo que vexo. Mamá, veña todos. Slave for you. Aí entrou Britney tamén a bailar. Mira, aparte xusto o modelo que ten agora é o que levaba no videoclip. Digamos que isto é pre-tutela do pai, Este videoxogo é pre-tutela do pai. Logo chegou o pai se non houve videoxogo, entre outras cousas. You can do it. Outra cousa máis graves, importantes. Digamos que o pulso
vai bastante, cando están cantando, vai bastante ca melodía en vez de cos pasos de baile en sí, ca métrica. E de fondo o vídeo. E digamos, bueno, estes son xogos ainda que son anteriores a toda esa febre do Guitar Hero e Rock Band e cosas desas, co cal tamén son bastante modestiños. O problema que ten é que é curtiño, quero dicir, se che gusta Britney Spears e pos aí un repertorio de 10-15 cancións, pasa de 5, vale, son singles, que tampouco meteron morrallos, todos foron singles, pero 4 son de Max Martin. Este con alfombra pode estar interesante. Pensade que a alfombra, basicamente, que tedes 4 botóns no chan para pisar. Tedes o triángulo, X, cuadrado e tal, a cruz. Estou bailando máis cando non me aparecen os botóns que cando tal. Keep dancing. Todos protected. Ahora aquí están pasando cosas raras, como que están cambiando os botóns antes de tempo. Podes xogar con efectivamente, podes xogar con a mãe e flipar ca outra, que é unha cousa moi dos 90 e dos 2000. De flipado. Veña, Upside Down Again e logo Stronger. Stronger é un temazo, se non o coñecedes. A ver se se pode xogar así. Así me flipo máis. Looks like we need to work on this. Ai, que hai que darlle a flecha tamén. Xa non vale unha man só, hai que darlle a flecha tamén. Keep dancing. Aí, para unha tradición, Vedes aí. Ai. Baby, baby. O que non sei se a coreografía é a propia do videoclip, Sí, bueno, eso de facer así sí que o facía no videoclip. Isto é o que había antes do TikTok, había isto. Xente non tiña TikTok que bailaba aquí. Así, é o que había. Cantos puntos? Chegamos a 500? Chegamos a 500. Aí, seguinte pase. Great. Consiche un novo paso aos camerinos. Eso é que nos dan un vídeo novo. Pois sería isto que pasa. E imos xa que nos queda unha canción, imos rematar que nos queda. O de Max Martin hai que miralo. Max Martin creo que é a persoa, o produtor que ten máis números 1 da historia. Digamos que, sobre todo eso, a finais dos 90, comezos de 2000, case todo de Backstreet Boys, de NSYNC, de incluso Bon Jovi, It's My Life. It's My Life. Metedelle guitarras e pode ser un tema como este. It's my life. Cosa así. Imos algo. Keep trying. Moi ben. Venga, retrouso. Way to go. Isto é unha especie de canción que é como a segunda parte do Baby One More Time, porque My Loneliness is killing me no more. Xa non me mata o loneliness. O loneliness ese. Quen é o loneliness? We need to work on this. Quen é o loneliness? Os escenarios non me preguntes porque agora están en unha especie de cousa xaponesa nun ático, pero que teñen aí, como sabedes, son paneis solares que de noite non funcionan, por iso bailamos neles. Continuamos, eu creo que xa está, non? Fixemos as 5 cancións. É o malo que teña só 5 cancións, jolín, que é unha lástima porque, a ver, o xogo non ten moita cousa máis, pero é un contido que era fácil de seguir tal. Ah, vale, agora sería alta, dificultade alta. Comentábamos, o tema de que este xogo tamén saiu para Game Boy Advance. Era unha cousa así. Eso, avatar que así. A ver. O cambio interesante, Direivos que non é o único bestiario que ten, hai varios modelos distintos. Nada, iso, en Game Boy Advance, e tamén saiu en PC. En PC non exactamente o mesmo que a versión de PlayStation 2, pero ten un aire moi semellante. Porque isto, claro, é unha cousa, é unha empresa que se chamaba THQ, que non sei se sigue en activo, pero bueno, creo que non. Que facía licencia de todo. Cada película, cada serie, cada cómic, cada artista que había sacaba videoxogo diso. Ben, imos ver outro pouco máis desta maravilla. Ollo, que nese cachiño, o sea, só tiñan para samplear as voces nos retrousos. O resto é melodía de politono. Se quere esta canción de Britney Spears, marque politono ao 888. Protected. Estaría así. It's my life and it's now or never. I'm gonna live forever.
xa tal cual.